Hoxe en Galiza no Cero cumprimos de vez tres promesas que arrastrábamos dende que comezamos a traballar e a emitir aí vai casi un ano. Unha é facer un debate sobre comunicación e de tratar de facelo ademais con xenerosidade, non un debate sobre comunicación, debate de comunicadores sobre comunicación, sino un debate sobre comunicación dende ou coa cidadanía. A segunda promesa que non dábamos cumprido era facer debates con público, e hoxe estamos acompañados da xente convocada pola ONG Amarante neste Centro de Interpretación Ambiental de Santiago de Compostela. E a terceira promesa era sair da cova habitual dos programas de Galiza no Cero, que é a Sala Gurugú da Coruña. Decíamos antes de broma que este debe ser o debate máis vitalista ou máis colorido de Galiza no Cero. Normalmente facemos sobre fondo negro tamén para poñer en valor a palabra. Para pensar ou discutir sobre comunicación coa cidadanía ou pensando na cidadanía, convidamos hoxe a catro persoas vinculadas ao xornalismo ou á comunicación desde distintos eidos e con distintas perspectivas. Xosé Manuel Pereiro, decano do Colexio Profesional de Xornalistas, moitas gracias por... É bo onde me invitan e máis, neste caso, con moito agradecemento que me inviten. É por segunda vez, ademais. Efectivamente. David Dombao, director de Praza Pública. Moi boas, eu tamén, onde me chamedes e máis neste ambiente, do lado público, pelo lado da mesa, nos encantado. Belén Regueira, xornalista dos medios públicos ou gobernamentais, logo decir... Xa a entrada, eu non vou sempre onde me invitan, pero aquí vim, sí. Aurelio López, director de Irmandade TV. Pois nada, moi contento de estar nun medio irmán e amigo. Efectivamente, son iniciativas de algún xeito para ellas. Pois, como decía Belén, imos empezar duro, levamos en realidad xa algunhas horas aquí neste centro, charlando, compartindo co público que logo intervirá ao final do debate, charlando sobre comunicación, e na charla que tiñamos esta mañá situábamos un pouco 15M como un momento forte do proceso de erosión de lexitimidade do sistema de medios de comunicación, citando a un de Pontevedra da herdanza recibida. Eu creo que tal vez con algo de... sexa tal vez algo excesivo, como todo xesto destituinte, pero o 15M eu creo que viña a decirnos aos xornalistas ou aos medios de comunicación, ás veces son instancias que non é doado separar, en parte pola nosa culpa. O 15M viña a decirnos dúas cousas fundamentalmente. Unha, non nos representades, é dicir, non servides aos nosos intereses, neste caso dunha maioría social agredida, e por outro lado non nos facedes falta. É dicir, somos xa cidadanía empoderada, temos ferramentas para comunicar. Insisto en que a min pareceme unha mensaxe tal vez algo exagerada, pero creo que ten bastante fundamento e en todo caso é un síntoma da percepción que a cidadanía ten dos medios de comunicación, que eran eses lugares onde nos traballábamos. Canto de verdade ou canto de fundamento hai nesa dobre mensaxe do 15M, David, por iso? Bueno, pois eu comezo falando de que traballo nun xornal que se chama Non por Casualidade, Praza Pública. E o nome está íntimamente ligado, entre outras cousas, ao 15M e o que pasou no 15M. Non sei se é impopular, eu creo que nese momento, non só, xa se falaba antes, pero nese momento comezou a falar, eu creo que con demasiada lixeireza do xornalismo cidadán, explícome. Eu creo que dicir... Falar do xornalismo cidadán en sentido amplo e sin ningún tipo de matiz é tanto como agora que estamos co asunto dos recortes educativos e demais, dicir que calquera docente pode ser docente de calquera cousa. A ninguén se lle ocorre, non? Que
a profesora de física de a educación física e que o profesor de lingua faga un exame de matemáticas. Evidentemente no 15M, como en tantos outros movimentos anteriores e posteriores, léase, por exemplo, moitos movimentos sindicais, chegou a conclusión de que os medios do establishment, os grandes medios, os grandes tótems tamén en Galicia, non valían para situar na xenda pública cousas que estaban pasando na rúa. E a xente chegaba ás manifestacións, chegaba ás prazas, e dicíanos, a ver que sacades, isto non nos vale, e dicíanolo, eu lembro, por exemplo, cando foi o 15M, eu personalmente traballaba nun xornal de papel, e nun xornal que pretendía ser un xornal estándar, non? E dicían, non nos representades, non contades o que está pasando. Incluso cando contades o que está pasando, contádelo coas claves de antes, como se isto fora unha protesta máis, unha folga máis, e isto non é o mesmo. E a xente comezou a reclamar, dito isto con pinzas, falar no nome da xente, o pobo e tal, parece, dame moito medo, comezou a reclamar que contásemos as cousas de outra maneira. Por exemplo, cando nace Praza, unha das cuestións que primeiro se discuten son as seccións do xornal. E claro, había dúas opcións, unha pois distribuíla en política, economía, deportes, Galicia, o que fose, e outra pois ir un pouco máis alá, que o xornal estivese apoiado non en sección, sino en temas, é dicir, no que está pasando en cada momento. Agora, por exemplo, se entrando en Praza, pois podedes ver que agora mesmo a nosa sección son as eleccións, son a sanidade pública, a educación e todo o asunto da Pokémon, as corruptelas e tal. E dentro desas seccións hai categorías, e unha delas decidimos que fose movimentos sociais, que probablemente unha das que máis movimento teñen, das que máis se alimentan movimentos sociais en sentido amplo, e aí entran os sindicatos, aí entran os movimentos veciñais, aí entran pois, a xente que decide que non quere que lle faga un aparcadoiro por riba do seu parque, como pasa aquí en Compostela, no barrio de Galeras, e tamén aí entra ese xornalismo cidadán que ten que pasar por unha peneira, para a humilde peneira do xornalismo profesional ou a xente que aspiramos a ser mediadores da información, eu creo que reformulando o dereito de acceso, é dicir, xa non tens que ser unha fonte autorizada, por así dicilo, non tens que ser un grupo parlamentario, non tens que ser o Concello, a Xunta, o Goberno, pero eu creo que sí que nos toca repensar o noso papel como mediadores, pero non dar por finiquitado ese papel de mediación, porque senón podemos, o xornalismo, ese xornalismo cidadán, do que incluso chegaba a falar moito nos medios tradicionais, o cal tamén nos debe levar a pensar, non, na época del periodismo cidadano e tal, entón, mándanos os teus tweets, as túas fotos, a aluvión, entón, o mellor ese xornalismo cidadán, ás veces ben intencionado e ás veces un pouco perverso, pode acabar convertiéndose nunha enorme máquina de ruido, e podemos acabar pensando que o xornalismo cidadán é ir un paso máis deses programas que había hai dous ou tres anos, que era a revolución dos SMS, non? Entón xa resulta que os debates tradicionais morreran porque podías mandar un SMS basada por debaixo e dicir, Zapatero, vete, e tal, non sei cuánto. Acórdome dese xornal no que ti traballabas e acórdome do colapso dos marcos interpretativos dos nosos compañeiros cando intentaban contar e dialogar co 15M. Aurelio. Pois sí, eu creo que no 15M había como tres grandes áreas de crítica, non? Nun principio era o poder económico, por unha banda, os que dirixían a economía, non? As oligarquías económicas. Por outro lado, o ámbito político, focalizado fundamentalmente nos partidos que tuveran a responsabilidade de xestionar o réxime do 78. Finalmente tamén un pouco os medios de comunicación tradicionais, que eu creo que ao final foron safando de algún xeito desa crítica, ou ao final non se equiparou tanto, non, a crítica que se centraba sobre o poder económico e sobre o poder político. Creo que tamén ao mesmo tempo sí que serviu esa crítica aos medios de comunicación tradicionais para que tanto xornalistas que se vían moi limitados á hora de facer o seu traballo de mediación informativa nesos medios tiveran moitas máis ganas ou incluso pois, da reflexión compartida con outros compañeiros e gracias tamén ás posibilidades que temos hoxe de baratar custos, non? Sobre todo pois, nos xornais dixitais ou en propostas como Galiza no Cero ou Irmandade TV, que simplemente, bueno, simplemente, non? Entre aspas, non? Pero con cámaras e YouTube ou Vimeo, pois xa vamos funcionando.
pois sí que incitou ao xurdimento de novos medios, non? Hai 2 anos e pico, prácticamente neste país, estábamos sin xornais digitais, sin papel nos quioscos en galego, e tamén sen formatos audiovisuais na rede, en galego, quitando, lóxicamente, a radio e televisión pública, non? Entón, pois, sí que se... E algunha radio comunitaria, non? Que leva bueno, por suposto, todas as radios comunitarias, toda a rede, bueno, tivemos, sabes que tes o programa en Cuac, non? Pois sí que serviu un pouco para facer esa reflexión de si tiñemos si os medios de comunicación que tiñemos neste país realmente estaban contando as cousas tal e como acontecían ou colmaban as expectativas de pois, sectores máis ou menos amplos. Pois penso que un pouco de todas esas preguntas e de ir intentando contestar esas respostas, pois surdiron moitos medios. Despois, a respecto do debate que plantexaba Lombao, non? Eu teño que recoñecelo, non son xornalista, a min persoalmente era unha das cousas que máis medo me daba a hora de poñerme aí todos os martes diante da cámara, non? Porque sí que era consciente de que non se trata simplemente de dar a tua opinión, sino que hai unha serie de... Bueno, hai que ter un rigor e unha serie de que esa formación non a tiña, non? E sí que me daba moitísimo medo. Creo que afortunadamente ao final de algún xeito é co paso do tempo, porque un día podes facelo ben, pero ao final tens que estar semana tras semana, co paso do tempo é o propio público o que tamén de algún xeito acaba che concedendo, non? Esa rigurosidade ou non, non? Uh-huh. Referenda, si podes ou non podes. Sí, de algún xeito, sí, non? Cando non, oxe, claro, oxe, hai carreira de xornalismo e moitas outras carreiras que antes non existían, non? E cando non existía esa carreira de xornalismo, quen era un xornalista? Pois esa persoa que día a día, asinando esos artigos, estaba demostrando que era capaz de ofrecer información veraz e contrastada, e ao final era o público que realmente, pois... acaba otorgando a esa persoa que era un gran xornalista. No, afortunadamente, hoxe, as cousas se construen de outro xeito, pero creo que ao final a prova final é o propio público. Uh-huh. Eu creo que a moitos xornalistas, e corríxeme, Belén, se non é así, se nos pasou nese momento, por un lado, decir, efectivamente, ¿no? Efectivamente hai algo que están facendo mal as empresas informativas e tal vez non somos cómplices, somos unha... traballamos nun oficio moi precarizado, pero tamén moi desmobilizado, con unha baixísima afiliación sindical, é dicir, tal vez nos non ofrecíamos todas as resistencias necesarias, pero por outro lado, decías, verte na mesma fotografía que a peor casta política e que os bancos. Xa non son ese momento. Houve un momento en Galicia que foi o momento do prestige, que para os medios públicos e os reivindicos públicos non gobernamentais, e que hai moitos interesados en que sexan gobernamentais, pero non quero nin perder a opción de facer deles un verdadeiro espazo público, non? E creo que por eso hai que seguir pelexando. E creo que ese foi un momento no que fundamentalmente os medios públicos, pero non só, todo isto foi evidente. Que pasa? Co 15M, ca precarización crecente nos medios pola nai de todas as crises que temos encima e pola precarización da vida en xeral de todo o mundo, se foron facendo evidentes determinados problemas. Esa crise da representatividade política que se fixo evidente que os mecanismos que temos que deben garantir que se tomen as decisións máis beneficiosas para a maioría non o están permitindo, e tiña que ir acompañada tamén dunha crise da representatividade dos medios, porque os medios que teñen que dar as ferramentas para que os cidadáns puedan entender mellor o mundo e para que os cidadáns puedan tomar as mellores decisións e que poden ser ou poderían ser unha ferramenta de control do poder, acaban sendo unha ferramenta controlada polo poder ou acaban transmitindo uns marcos de interpretación que son interesados e que veñen de algures, non? Para min o perigo non é o xornalismo cidadán, e quero levar un pouco máis alá, porque creo que para facer xornalismo non é necesario ser un xornalista profesional. Habería que ver tamén que é un xornalista. Un xornalista é alguén que se formou como xornalista. Eu formei como xornalista, son colexiada, pero non o creo. E formas parte da Xunta de Goberno. E formo parte da Xunta de Goberno, pero non o creo, pero digo máis, que un sexa xornalista non significa que faga xornalismo. E dentro desta crise de representación que tamén sufrimos os medios, eu creo que, claro, a xente di, e tamén pode dicir, e entendo que o diga, chamano xornalismo e non o é. Ou chamámonos xornalistas e non o somos.
ou non sempre o somos. As persoas que traballamos nos medios de comunicación, traballamos nos medios de comunicación. Dicir que somos xornalistas é moito decir, haberá que ir ver que é o que facemos exactamente. As persoas que traballamos nos medios de comunicación, podemos facer xornalismo ás veces, e ás veces non facemos xornalismo, facemos outras actividades que poden ser perfectamente lexítimas, que poden ser perfectamente necesarias, pero que non son xornalismo, poden ser comunicación, pode ser entretenimento, pode ser compañía, e pode ser relacións públicas, e pode ser anestesia, e pode ser intoxicación, poden ser unha chea de cousas, non? Non sempre xornalismo, entón, o xornalismo, que se deben chamar xornalismo cidadán, pode crear moito ruido, pero que os medios estamos creando moitísimo ruido tamén, non? Ademais, con cousas que están envoltas, que teñen un envoltorio xornalístico. Canto xornalismo atopamos no telexornal, nos telexornais de calquera cadea de televisión? Canto xornalismo atopamos en calquera xornal, en papel ou digital? En fin, non está tan claro o debate ten que ir máis alá. Por suposto, creo que os xornalistas somos un colectivo tradicionalmente, que tradicionalmente non se entendeu como colectivo, e esa é unha das forzas que non nos vai quedar outra que recuperar se queremos aspirar a facer ese traballo que temos que facer e a recoñecer as propias circunstancias e limitacións nas que estamos desenvolvendo ese traballo, non? Creo que as veces os xornalistas ni sequera nos recoñecíamos a nos vemos como traballadores. Non, no, nin como traballadores, nin como traballadores. De casta, xa que temos o decano, que é ser xornalista? Bueno, eu quería contestar, eu quería que a xente me dixeran que pozo me meto agora, xa que estamos en público, se no pozo que abriu Lombao sen que lle preguntaran, que é o do periodismo cidadano, se no pozo que no pozo digo pozo porque me vou meter eu, non? Se no pozo de cando morreu o xornalismo, ou cando a xente descubriu que o xornalismo estaba morto, porque antes estaba consumindo sin pensar que estaba morto. Son zombies, me parece. Bueno, efectivamente, non? Walking Dead. Ou no pozo que acaba de abrir agora Belén, co tema de que é xornalismo ou que facemos os xornalismos. Home, este pozo é, vou no comentar, bueno, hai fontaneiros que tampouco fan fontanería, é dicir, que van a casa e non se conectan o bote sinfónico. Efectivamente, hai profesións, estamos falando dun ámbito do xornalismo, e depois hai xornalismo bon, xornalismo estupefaciente, xornalismo ilusorio, xornalismo de distracción, xornalismo, hai moitos tipos de xornalismo, pero bueno, para entendérmonos, non? A maior parte, se por xornalismo entendemos que é dar a coñecer algo que alguén quere que non se saiba, pois non todos os días facemos xornalismo, normalmente, pois intentámolo, algúns os aquí presentes sei que intentamos todos os días, a veces sai, a veces non sai, pero ben, eu agora a mitad das veces, como digo, chamo Manuel Pereiro e son xornalista, pois agora a mitad das veces fago opinión, máis que xornalismo, no sentido estricto. É xornalismo, é opinión o xornalismo? Pois non o sei, non? A mí interesame un pouco máis o tema de cando a xente se deu conta de que o xornalismo que había non lle servía. Hombre, para mí deronse conta bastante tarde, non? En primer lugar, o xornalismo, sin a ciudadanía non se entende, porque eso pode entender a poesía ou a escritura sin lectores, pero o xornalismo non. Pode incluso entender o espectáculo, o sea, digamos, a danza ou tal, sin espectadores, pero o xornalismo é facer de mediador entre algo que pasa e algo a quen yo contar. O que pasa é que, claro, nun xornalismo como, nun sitio como o Estado Español, a que tempo pasado mellor nos remitimos? Os que estamos nos 30 e pico, a ningún. Bueno, e os que estamos nos máis de 30 e pico, tampouco. Home, pode decir, claro, a ABC na Primeira Guerra Mundial tiña correspondentes dentro de submarinos alemáns,
ou no frente, claro, aquel era un pouco máis parecido a isto que o que tal, ¿no? Máis parecido agora que o 90% da información que temos do conflito de Siria é de freelance ou de activistas, é dicir, información precaria ou de parte, pois, agora, Belén apuntaba algo que é interesante. O mellor xornalismo que se fai, normalmente, e que polo menos que se fai do que eu teño recordo, é cando o poder está desnortado. Históricamente, que eu recorde cando o poder estuvo desnortado. O comezo da transición, cando pensaban que o da democracia era en serio, porque non sabían, e no prestige, que foi cando os periodistas toman un pouco, digamos, o poder, é dicir, cando o prestige, as redaccións tomaron un pouco o poder, hasta que, digamos, ou polo menos tomaron o poder. Houve un ten-con-ten, discutiuse en as redaccións, que é, para min, a esencia do xornalismo. Non? Na transición, un pouco o mesmo, non? Polo menos en algúns periódicos, non? No comezo do país, etc. etc. Despois, todo volve ao rego, evidentemente, non? O sea, os malos ganan outra vez, como pasa en todas partes, menos nas películas. Por lo menos nas películas quitadas nos dos anos 70. Cando o 15M, home, era un pouco inxenuo de non nos representar, pero, caballeros, cando nos representaron? O sea, é dicir, era como, vamos a debater un hombre un voto, pero, home, que é iso de un hombre un voto? Para que salga o PID ou Izquierda Unida? E iso é quem vos lo contou. O xornalismo en o Estado Español morreu antes do 15M, cando, en vez de información, vendían outra cousa. É dicir, cando os medios de comunicación ganaban cartos a sacos, nos anos 80, non facían xornalismo, facían guerras para vender libros en Latinoamérica, facían guerras para cambiar gobernos, non vendían información, vendían outra cousa. Non investían en profesionais, non, investían en, como dixo Enrique González, ludopatía bursátil. Aí foi cando se jodió el periodismo. Entón, a descoberta do 15M, sinceramente, é moi inxenua. Despois, home, ciudadanías hai moitas. Ciudadanía tamén a que manda os SMS de Vanessa, eres mi ídolo, esta xente que mataría por un gañán cheo de feromonas ou de hormonas ou do que sea, que dan os problemas, esa xente tamén é ciudadanía, non? Cando a xente busca normalmente un periodismo independente, o que quere é un periodismo que lle dé a razón, porque periodismo é un periodismo que lle dá disgustos a todo o mundo, desgraciadamente, ¿no? Pero é así. Bueno, queda enneurado ese pozo. O pozo do xornalismo ciudadano. Bueno, xornalismo ciudadano é o mesmo que a palabra libertad, que ahora sirve para vender pantalos vaqueiros e que cambies de telefonía, de compañía de teléfonos. Normalmente, os foros normalmente de o que se chama periodismo ciudadán é o que sempre existiu de o ciudadán como fonte. Os vos periodistas sempre tiveron ciudadanos como fonte, non solamente al cretino que es portavoz de algo. E máis, nun medio tan conservador e tan clásico como Times, o sea, as cartas ao director eran un auténtico lobby. Que pasa? Eso é unha engañifa para ter fotos gratis, visitas gratis, etcétera, etcétera. Mándanos tu foto. Como que mándanos tu foto? Si, unha foto quero cobrarla. Outra cousa é a utilización das redes sociais para obter información. Tenho feito reportaxes en base a Twitter. Que está a autopista petada. Tal, home, hai alguén que este na autopista bloqueado por tal. É outra cousa. E outra cousa é a democratización que supuxo as redes sociais. Quer dizer que tú estás faz unha información e xa non estás pendiente de que haxa un tipo que poña o carné e que non sei que manda unha carta el señor Pereiro, la cagou donde dijo que esto e lo outro, non, ahora tes un feedback, ahora tes unha resposta máis ou menos inmediata. Outra cousa sería que como facemos que a resposta sexa educada,
para o tema de isto non é así, isto é así, isto é así, e iso é unha cousa, unha democratización que lleveu moi ben o xornalismo, digamos, baixar o xornalista do pedestal. Pero outro, é dicir, este, cando os periódicos abren, digamos, os seus foros de quanto, que che parece isto? Pois, ou normalmente conta o que che parece, que Zapatero nos deixou así, ou Mariano Rajoy é un fascista, ou conta o que escoitaron na tertulia da radio pola mañá. Eso non é unha opinión, eso é unha reproducción de un tranganillo que usted escoitou, usted non está dando información. No, é completamente de acordo. O que pasa é que decir, democratizouse a posibilidade de emitir. Claro. E calquera pode poñer su xeito verbo de predicado. Porque alguén faga eso non é xornalista. Sí. Nen se é cidadán, nen se é xornalista. No, claro. É máis, que dice, tú colles Twitter, vas a Twitter, tú quitas en Twitter todos os contidos elaborados por medios ou por xornalistas, e quedan así frases ocurrentes que son moi divertidas e punto pelota. Non, porque, como eu digo, se mañá miña mãe me chama por teléfono e me dice José Manueliño, hai un señor cun Kalashnikov na horta, pois, olle, unha información excelente, pero eso non é unha noticia. Terei que saber que fai o tipo cun Kalashnikov na horta. É dicir, o tipo de... No, só por ser que mataron a Bin Laden por un tipo que dixe en Twitter, no. Alguén tuvo que enterarse de que os tiros que había na horta do lado do paquistaní aquel, eran por algo, senón, mira tú que novedad que en Pakistán haxe os tiros na casa. Claro, claro, por ese lado completamente de acordo, claro. En que fan falta mediadores, o que pasa que esa posibilidade de emitir para calquera, no. Con máis ou menos difusión, descubre ou obriga a decir, claro, que eso non é unha noticia, diga un non profesional ou diga un profesional. Claro. Cal é a diferenza, entón, entre un xornalista e un cidadán? Pois teremos que demostrar o xornalista. Eu creo que eso se liga un pouco, que comentaba Pereiro hai un momento, no 15M, non só, cando se nos acusaba os xornalistas e os medios, as dúas cousas, que non é o mesmo, de manipular, outro de non representar, e outro máis de non ser independente. E vou aí o que comentabas ti. En que momento se é independente? Que se reclama? Independencia ou contame o que eu quero escoitar? Quen son, por exemplo? Quen son só os medios independentes? Só os medios cunha liña editorial de esquerdas, por exemplo? Como veixo que eludides con certa habilidade o que o 15M nos poña sobre a mesa, vou cambiar de exemplo. No. A cobertura dos medios das marchas da dignidade. Eu creo que aí vimos polo menos dúas. A mí as primeiras parecíanme golpistas. Non vin ninguna primeira que se aproximase ao que podías ver a través de medios da periferia dos medios hexemónicos ou medios alternativos. Ou a través das testemunhas que estaban ali. Non? E que eso non é unha... Non é unha imaxe do inimigo, digamos. E digo que foron as portadas do medo. As portadas do medo dos medios totémicos. Non teñan claves. É dicir, ou non o xornal... Non sei se os xornalistas, non sei se todos os xornalistas que traballan aí, sino os medios, esas empresas de comunicación, non teñan claves. Isto era desconhecido. Non estaba Méndez y Toxo na pancarta en Madrid dicindo que a reforma laboral moi mal. Non tiña absolutamente nada que ver. Era algo desconhecido, como no seu momento nunca máis, tamén. E... Por eso, en ese momento, nunca máis, incluso algún dos medios totémicos do país, durante uns días, até que chegou Mariano e mandou a parar, ou até que chegou a Xunta a decir, ui, que resulta que temos que renovar o contrato do DOGA, a ver que facemos, até ese momento hubo unha temporada que se abordou un fenómeno absolutamente novo, noutra clave, non na clave do medo, pero creo que as marchas da dignidade, en xeral, nos medios considerados máis de centro-esquerda, e, por suposto, nos medios de Maruenda e compañía, se foron as portadas do medo. Hai que ven esta xente a cuestionar cousas como a sagrada transición. E, efectivamente, ante iso, pois, decíase nas portadas que veñía aquí unha xente piollosa e maloliente a cuestionar el orden establecido. Eu creo que foi as portadas do medo, sin ninguna dúbida. Sí, eu penso que ni siquiera, é dicir, ahora faise por falar dos medios escritos, desde medios escritos xa fan, digamos, un pouco xornalismo de portada, a mellor ABC ou La Razón xa son caricaturas, non? Pero en xeral, quer dizer, que a portada chega e, bueno, pues as televisións normalmente pois
pásanse máis en YouTube que en outra cousa, non? Pero volvemos un pouco á época en que é tan, digamos, tan claro, vamos a ver, eu estou a favor de que os medios teñan liñas editoriais. A mí pareceme perfectamente lógico que as teña, non? Como digo, bueno, podemos decir que este vaso está medio baleiro ou medio cheo. Coñecéndome a min, saberemos que vai estar baleiro en ya. Pero o que non pode decir é que aquí non hai vaso. Podemos decir, parece auga. Podemos, Pedro Jota diría, aquí seguro que hai ginebra, bueno, é decir, pero non podemos decir que aquí non hai vaso, ou que aquí non hai nada. Segundo o artigo 20 da Constitución, sí. Debería haber tamén que dixese que aí non hai nada. Bueno, e según... Non sei canto tempo hai que non ledes o artigo 20, pero bueno, non se fixe moi pa ver. E según o Direito Tribunal Social, se alguén se o publicó este, alguén pode ten dereito a rectificar dicendo que él cree que aquí non hai nada e non se recogió a súa opinión. Bueno, quero decir, o problema non é problema da marcha de dinero. O problema é que cando queiman a uns tipos en Odesa, que é un feito, punto pelota, non estamos dicindo por eso teñen razón ou por eso non teñen razón, os titulares aquí eran morren en enfrentamentos, non, evidentemente, claro, morren en enfrentamentos, claro, tamén se pode dicir, morren porque a xente levase moi mal, tamén é certo. Quer dicir, que se nos perdeu a nós a un periódico de Madrid en Odesa para titular así? Vais a enterar Putin ou a Merkel de que un periódico titula así e se va a moscar por eso? É dicir, a defensa dos intereses do que vayamos a vender os ucraínos e a defensa de contratas e construcciones que vai facer ali as autopistas merece que unha correspondente como Pilar Bonet meta os pés así no bulleiro e na lama para que poña ese titular? Quero dicir, eu penso que non, pero cal é o problema hoxe? O problema hoxe, e que por eso digo que danse tarde piano con non representado pola Virgen, é que hoxe os xornais antes tiñan unha liña editorial, hoxe o que son é unha extensión dos gabinetes de prensa dos bancos, que son os auténticos propietarios. É da débeda que teñen... Quería intervir agora. No, sacabas o tema do 22M, estive ali o 22M, e, bueno, cando cheguei a casa pola noite, despois de andar todo por Madrid, por exemplo, non sei, lembro, El País, por exemplo, El País non fixo xornalismo ese día, El País colleu as fontes policiais, que basicamente falaban dos disturbios, que foi unha parte moi pequena desa xornada, e a respecto do que era o que facían os convocantes, que era convocar esas grandes marchas con esa participación, tamén collían a información policial para informar sobre a participación que había. Eu ese día sí que non vi xornalismo por ningún dos medios que teñen liña editorial, digamos, comprometida coa Constitución do 78, non? Entón, ese día, todos esos medios que teñen un compromiso, ven no centro-esquerda ou ven no centro-dereita, pero teñen un compromiso con esa Constitución, con este marco, informaron, basicamente, a través das fontes policiais. Despois, ao longo da noite, foron corrixindo, porque as redes sociais, ese feedback do que falábamos antes, o público estaba presionando de tal xeito, dicindo, mira, é que é unha parte moi pequena, unha información parcial e tal, a información foi cambiando, incluso o titular, non? Desa noite. E por outra banda vimos outros medios, como pode ser modestamente Irmandade TV, ou outros medios que sí que estaban ben, informaban dos disturbios, porque é evidente que houve disturbios en Madrid, pero informaban de moitas máis cousas, buscaban esas fontes, que ainda que non gostara Toso e Méndez, pois sí que esos jornalistas sabían que había organizadores que non eran tan coñecidos, pero que tamén había que reflectir a súa opinión, non? Entón, eu creo que a 22M sí que simplifica moi ben como hai liñas editoriais e como todo mundo ten intereses. Evidentemente, hai que dicir que aquí hai un vaso, pero despois, claro, hai auga, xinebra, vais interpretando en función da liña editorial.
Despois, os xornalistas, con toda a ignorancia que eu, vamos, estou un pouco impresionado ese con vos, que tedes moita máis trayectoria que min, pero, basicamente, quitando os novos proxectos que están xurdindo, ou ben traballas en grandes empresas, que, ao final, son empresas que teñen que dar beneficios co seu consello cos seus propietarios, consello de administración, ou ben, desgraciadamente, polo menos no caso do noso país, medios gobernamentais, non chegan a ser públicos, polo menos nesta última semana. A mí, os telexornais da Galega esta semana, era unha cousa impresionante. Feijó falaba de sí mismo, pero tamén facía de comentarista dos demais, facía comentarista de Vendes, facía comentarista do BNG, facía comentarista da campaña de Agui. Entón, bueno, sí que se ve, os xornalistas aí neses medios, pois sí que teñen moi difícil, porque na empresa tes un contrato laboral que ao final remata ou non, che poden renovar ou non, e nos medios gubernamentais, pois, se queres estar facendo información política, pois, de algún xeito, tes que non levar demasiado mal, non? Non faz información política, faz outras cousas, claro. Vas a radiar o partido de terceira división, non? A contar que marcou o golo rápido de Bouzas, te deixan esas informacións. Iso é unha última cousa, a respecto de información internacional, Pilar Bonet é certo que anda por ali, pero a grande maioría dos medios de comunicación, non sei, as fontes ao final para informar do conflito de Ucrania, quitando RT ou a Pilar Bonet, o resto de medios como informan do conflito ucraíno, pois a través de dúas grandes axencias mundiais, non, que colocan información en todos os medios. E mirando esas fontes coas lentes máis provincianas, do meu punto de vista. Por exemplo, Ucraína, lémolo en clave, referéndum catalán. Los separatistas, xa está, acabouse. Lémolos en clave, comisiones UGT, non están disturbios. Xa está, quer dizer, eu creo que a boa parte do relato adoece dun provincianismo tremendo. Entón, temos estas claves e non as vamos a liar. Por lo tanto, un referéndum de autodeterminación é como en Cataluña. Unhas eleccións en Inglaterra son como el PP e el PSOE. E xa está. É que, vamos a ver, informarse... Informarse é como educarse. Leva traballo. Normalmente, a televisión, con perdón, fai un espectáculo emocional que parece que é a súa información, non é? E os periódicos cada vez máis tamén. Bueno, digo como medio, non? No, que iso se foi trasladando tamén a televisión ao resto. A espectacularización foi a ese tema. Normalmente construí un relato emocional que disfraza un pouco de información e, digamos, informarse é unha cosa que costa traballo. Non quero dicir que calquera tempo pasado fora mellor, porque, digamos, agora, antes a mitad da xente non sabía ler, co cual tampouco... Que pasa? Pois a mellor pasa para saber o que pasa con Ucraína, hai que seguir en Twitter a Principia Marsupia, que está ali, ou hai que seguir a un tal, non sei que, un Oleg, non sei cuánto, que é un tipo que... un ucraíno que está en Chile, que escribe en español, para os que non sabemos idiomas que non sean romances, bueno, digamos, costa traballo. Que pasa? Que eu non poñería nunca as cousas en blanco e negro, digamos, a xente que traballa aquí e a xente que traballa alo. Cando foi o tema, por exemplo, de Angrois, o primeiro que puxo un Twitter dos escasos que poñía de mira o maquinista que macarra con lo de aí voy a 150, foi o director de el exdirector del periódico de centro izquierda. E entón, digamos, quen reconduciu a cousa... Ex periódico, ex centro izquierda. Bueno, quen reconduciu a cousa fomos a xente que cubría aquí para ese periódico a información. Angrois, sinto pasar página, pero se nos vai xa noso tempo para non introducir algún elemento máis. A mí Angrois parece, ou menos aí a vos, tamén un momento así de exhibición da enorme autoestima que temos os xornalistas e da enorme valoración do noso traballo. Sin embargo, probablemente se fixésemos unha enquisa, a imensa maioria dos xornalistas dirían que non poden facer máis do que... Primeiro, confesaríanse de esquerdas ou progresistas, e dirían que non poden facer información máis crítica ou non poden facer información máis a servizo da cidadanía porque traballan en empresas informativas controladas polo capital financeiro, as constructoras, etc. Pero, curiosamente, eu non atopo
a eses xornalistas que teñen ese discurso nos medios onde sí poderían facer ese traballo, tal vez nos seus ratos libres, ou se non os atopo nos medios comunitarios, non os atopo nos medios activistas, sequera botando unha man para compartir saberes, non? Se non, é certo que, como en España apenas hai oportunidades laborais en medios comunitarios, forma parte, creo que, do problema, pero tal vez poderían botar unha man, ou en fin, igual que un está nunha asociación de veciños, podía estar nun medio comunitario. Por que? Por que ten ese dobre discurso o xornalista? Porque traballan 10 horas. Bueno, claro. Ese é un atenuante. Claro. Atenuante, no, un atenuante. Non digo que explique todo, é probable que a actual situación, en fin, está facendo replantear moitas cousas e estará facendo tamén que moitos xornalistas lles dean unha volta ás súas expectativas. Hai desde xente que deixou a profesión, a xente que intenta, pues, dentro das marcas vermellas que se marquen o seu traballo individual, facer o traballo, pues, coas características e cos procedimentos, cos métodos que considera que debe facer. Pero creo que, para empezar, tanto desde dentro como desde fora, hai que entender o que ti decías antes, que un xornalista é un traballador. Un traballador con responsabilidade social, como por outra parte, calquera traballador de calquera sector, como os traballadores da industria alimentaria, como os traballadores do ámbito sanitario, como os condutores e condutoras do transporte público. O discurso de responsabilidade social de cada un e cada unha de nós existe pouco, por eso supoño que estamos todos onde estamos tamén, non? Pero ese discurso hai que telo. A mí outro día decían de un dentista que traballa nunha clínica dental privada e a que en cada mes lle exixen que venda determinado número de ortodoncias. Independentemente dos problemas que teña as persoas que ten que atender, ten que vender determinado número de ortodoncias, non? E é un médico, é un profesional de algo tan sensible, tan delicado, tan importante como a saúde. E máis como os dentes. É como os dentes. En fin, que responsabilidade social temos todas e todas. Eu creo que tamén o Renacer Cidadán, se o está vendo, fará que cada quen tome as determinacións que teña que tomar. Pero, efectivamente, decir, pues, hai moitos xornalistas que... Decir, se o xornalismo xa é unha profesión incompatible coa vida, en xeral, pois tampouco fácilmente compatible con intentar reequilibrar o karma nas horas libres, como saberán o resto da xente que está aquí. Pero sí é unha pregunta que entendo que moita xente se estará facendo e que moita xente estará tomando decisión. Eu creo que un componente é ese, un componente fundamental. Lembro cando traballaba en medios máis sistémicos, por así dicirlo, que traballaba 12 horas diarias e tiña moi boas ideas que as 10 da mañá e as 8 da tarde sabía onde tiña man dereita ás veces e non sempre. Eso por unha banda, fundamental. E por outra, que eu creo que si en algo seguimos tendo superávit neste oficio é en ego. Seguimos tendo un ego terrible. E os que o mellor poden ou podemos empezar a desprendernos de algo foi a base de hostias laborais. É dicir, un pouco como comentabas ti antes. Hai 5 ou 6 anos, vou atrevo-me a dicir que boa parte da xente que exercemos este oficio, con independencia da actitud de titulados ou tituladas ou non, pensábamos que iso que lle pasa aos traballadores a nos non nos pasaba. Ata que nos vimos negociando un ERE, ou ata que nos vimos na oficina do desemprego, e aí chegamos á conclusión de que iso que se falaba do traballo era o que nos pasaba a nós, e que non somos mellores, nin peores, nin moi diferentes ao fontaneiro, e logo, evidentemente, hai fontaneiros bons e fontaneiros malos, e dentistas bons e dentistas malos. E entón, eu creo que ata que non sexamos que quen de liberar ese superávit de ego, ata o punto de pensar que non é peor xornalista, en principio, o que traballa nunha web con nunha relación de 3 persoas, que o que traballa na Citroën da información, producindo noticias en serie, eu creo que no momento en que a maior parte desta profesión nos decatemos diso, poderemos empezar a facer outras cousas. E despois, evidentemente, respondendo un pouco a túa pregunta, tamén está o asunto de que quen aínda conserva 12 pagas máis 2 extras e un contrato indefinido, está un pouco na tesitura de decir que me quede como estou, agarro-me a cadeira a ver se isto dura
ou lánzame esa piscina dese novo xornalismo que se está facendo nunha mestura de activismo e necesidade e a ver que pasa. Porque evidentemente, eu cando traballaba nun xornal con 12 pagas máis 2 extras, non me planteaba que en pouco tempo teria que estar pensando se o medio no que traballo chega a fin de mes ou non. Porque inda que non chegas a fin de mes, non pasaba nada. E máis nun contexto como o galego, no que ademais de medios públicos e medios privados, poderíamos falar de medios concertados. Bueno, eu penso que o problema non é o ego. Se hai profesións, ou actividades, ou oficios, ou degeneracións que conlevan ego. Os escritores, por moi riquiños que sean, e por moi nunha cabana que vivan, levan aparellado o ego. E eu imagino que salarios de 600 euros por 7 días a semana e 12 horas ao día aguantas en base ao ego. O problema non é o ego, o problema é ter nesta profesión é ter ego de empresa. Eu son importante porque traballo para este periódico ou traballo para esta empresa. Ese é o problema para mí dos egos no xornalismo, que pense que a xente pensa que vale pola empresa onde traballa. Eu penso que ao revés, a medida do xornalista é que o valor que ten é o valor que ten a súa firma, e o valor que ten el como profesional e como persoa, e porque en realidad é o único que tens. E se o que ti vales é porque eres o que faz a crónica política en tal sitio, entón estás perdido porque se te botan de aí xa non vales nada. Entonces, en ese sentido, home, claro, é unha palabra fatal, non, de defender, pero eu penso que ese non é o problema, vamos. O problema é ter espírito de empresa. Chamos a Aurelio. Sí, bueno, sí que hai egos, non? No mundo do xornalismo sí que estou percibidos, pero non máis grandes cos que pode haber no activismo político ou noutras áreas da vida pública, onde ao final, pois, de algún xeito eres protagonista, non? Neste caso do xornalismo, pois, asinando a información, non? Tens que estar ben informado, tens que ser perspicaz, van aparelladas unha serie de cualidades co xornalista que fan que de algún xeito, pois sí que alimente o seu ego, non? Preocúpame, na mesma liña que Pereira, preocúpame eso. Non me preocupa tanto que haxa ego, que sempre que sea controlado, pois está ben porque vai saciando a cada quen, pero sí que non caer nesa defensa. Que ese ego pode mudar en síndrome de Estocolmo, dadas as circunstancias laborais, non? É dicir, que son o mellor porque así neste sitio no que me acaban de recortar o salario por segunda vez. Temos un problema de síndrome de Estocolmo importante. Creo que os neurocirurxianos tamén son da carne do pescozo. É dicir, sin embargo, eu non sei de ninguén que quede sen unha grabación, porque se fastidio o aparato de gravar, ou todos temos chamado a alguén, oye, mira, que non pude ir a tal sitio, que contame que pasou, non. Contame que pasou, que vou asinar na edición de mañá. Eso sería o equivalente, volvendo ao símil que utilizaba Belén da industria alimentaria, a vender yogures caducados. Pois, máis que ego, creo que o noso problema é da imaxe que temos do noso traballo dentro da sociedade, non? Que tal vez crimos na fábula esa dos xornalistas como piar absoluto da democracia ou do Parlamento de papel na construción da chamada Transición Española. En todo caso, para mitigar un pouco o noso propio protagonismo, cuidamos a palabra ao público para este bloque final. Ti decías unha cousa, eu penso que viño a miña cabeza unha imaxen que é o cine norteamericano, que é o principal responsable dos nosos xornalistas. Que todas as películas norteamericanas nos quais os xornalistas parecía que iban a resolver os problemas do mundo, e parecía Errol Flynn en aquella operación Birmania na que mataba medio interior dos exércitos japonés. Pero a pregunta miña vai por outro lado. Eu penso que hai moitas preguntas, moitísimos temas sobre o tema do xornalismo, pero para min a pregunta é o tema do control social. A pregunta do... Porque os xornalistas,
e as empresas que están detrás están controladas socialmente por un sector da sociedade. Eso é obvio. A banca, os grandes constructores e as grandes empresas. O drama está no outro lado da sociedade, que non temos ningún control sobre eso, que é unha, que todos reconhecedes, que é unha mentira, ainda que tenga pingas de verdade, porque se non sería increíble. Entón, a pregunta obvia é como construímos control social de cara a que esa pinga de verdade cada vez sea máis grande e, por lo menos, evitemos que nos metan moitas mentiras e menos pingas de verdade. Esa é unha primeira pregunta. E a segunda pregunta, que ten que ver con isto, que as condicións políticas e sociais nas que eso se pode dar. Eu fago a comparación, falaba antes co compañeiro, a comparación, ele me recordaba o que pasou con Canal Nou, cando pecharon, e eu lle decía, na Revolución Portuguesa, hubo dous exemplos dun control social sobre medios de comunicación moi importantes, que foron Radio Renascença e o Diario da República, que a patronal desapareceu, a Igrexa desapareceu, e os traballadores, os xornalistas, os traballadores dos dous medios, tomaron o control dos dous medios e puxeron-no a servicio dos seus barrios e das zonas de Lisboa, etc. Então, a segunda pregunta é as condicións políticas e sociais nas que ese control social pode ser efectivo. Quer dizer, non somente que por Twitter, digamos, el país é unha merda e se verían que se tiro mal. Quer dizer, que, bueno, que vale, pode ser, pero ao final terminas coa Guardia Civil na casa, como está pasando agora. Entón, esa é a segunda pregunta. Eu creo que unha vía fundamental para o control social dos medios de comunicación son os cartos. E explícome, sobre todo nos pequenos medios. Eu creo que unha vía, a día de hoxe, de poder informarse, amarse das grandes empresas, é que o público lector ou a audiencia se corresponsabilice económicamente tamén dos medios que quere. Eu lembro cando estábamos presentando Praza polo país, en diferentes xuntanzas e demais, que falábamos da posibilidade de facerse socio ou socia e colaborar, e xente dice, pero que teño eu que non teña alguén que non paga? Vou ter máis noticias? Vou ter outros contidos? Non, pois o que ti tes é, primeiro, a existencia dun medio que coincide cos teus intereses ou coa tua visión do mundo. E o que ti tamén tes é unha participación a través, por exemplo, de figuras que creamos como Consello de Redacción, etc. É dicir, eu creo que se queremos medios, non me atrevo a decir independentes, pero se hai un contingente cidadán que quere un medio cunha determinada orientación e cunhas determinadas garantías de poder sentar frente a frente co personal e dicir, a mín pareceme que estades facendo isto mal, eu creo que iso pasa polos cartos. Sempre digo, cando nestas mesas redondas que nos convocan sobre os medios, pequenos medios en galego, o futuro dos medios en Galicia e demais, e sempre digo que falar de cartos pode estar moi feo para quen ten moitos, pero para nós que temos moi poucos, eu creo que a vía para controlar é precisamente esa, as microachegas, o microfinanciamento o sustento comunitario dos medios, porque efectivamente, e concordo completamente contigo, falar por Twitter está estupendo e aparte de balde si tes para pagar a luz e a conexión a internet, pero quitando, poniendo estes paréntesis, é de balde, non? Pero que si nos ponemos a contar as visitas que poden ter Praza ou medios análogos, a xente que ve as tertulias de Mandade ou de Galiza no Cero e demais, si toda esa xente que pasa por aí e que lle gusta máis, menos, regular, o 50%, 60%, puxera 50 céntimos cada vez que entra aí, non teríamos ningún problema de sustentabilidade. E esa xente, polo tanto, podería exercer a súa cota alícuota de control sobre eses medios. As condicións políticas, para que se vean iso, evidentemente, con marco legal no que todos pudiésemos concorrer a subvencións en réxime de igualdade, sería todo moito máis doado. Se non houvese eses medios concertados que falábamos antes, sería máis doado, pero en todo caso, aínda que as condicións políticas sexan as que sexan, eu creo que se a cidadanía dá un paso á fronte para corresponsabilizarse dos seus medios, que queren que sexan seus, sería todo moito, moito máis doado, porque senón por Twitter, evidentemente, ou por Facebook ou no bar, pois evidentemente podemos seguir dicindo Telecinco, é que el mundo, é que el país, pero evidentemente ninguén a día de hoxe, ningún cidadano común ten capacidade de presentar o Consello de Accionistas e dicir, yo, tín, quítate ti que xa me poño para escribir os titulares. Entón, eu creo que a cousa pode ir non só por aí, pero en parte por aí, responsabilizándose dos pequenos medios. Sí, bueno, a mí me parece que xa hai un, digamos, hai un control social no sentido de que hai poder de usuario, un poder de cliente.
non hai por que comprar tal periódico, nin tal outro, nin tal outro, nin tal outro. Hai moitos máis medios que antes, no sentido de que a Pilar Bonet, que ten unha conta de Twitter, se pode decir, mira, Pilar, esto, tal, hai unha conta de Twitter do director de país, e non hai un tal, é dicir, ese tipo de manifestacións de, oiga, non me gusta nada o que están facendo, existe. E, pero claro, informarse non solamente é esforzado, sino que tamén non é de balde, é dicir, nunca foi de balde. Ou che estaban vendendo publicidade, como pasa coa radio ou coa televisión, o che costaba cartos, como nun periódico, non? E entón, o que di David, pois é certo. Por que os periódicos, por que, por exemplo, El País chegou a ser... El País só perdeu cartos, empezou a perder cartos este ano. Hasta o ano pasado ganaba cartos, El País, o periódico. Pois por que? Pois porque era un bon periódico. Porque, digamos, dáballe a xente que o compraba, dáballe o que quería. A xente máis, outro menos, pero bueno. Entón, eso é o que a xente quere. Independentemente de subvencións, eu son contra de que haxe subvencións aos medios de comunicación quitado para o galego. E en medios escritos teria que ser só os medios que están só en galego. Ahora, porque son co-director dun medio que son en galego, pero antes xa incluso. ¿No? Pero, ben é certo que se che dan cartos por comprar un coche, porque non van a dar cartos aos medios. ¿No? Pero a forma é, hai que hablar de mi libro, nos fixemos unha revista que se chama Luces, e a fixemos en base a suscriptores. E unha revista en base a suscriptores, en plan de, mire, esta é unha revista, e queremos facer unha revista boa, de calidad, unha revista cara, entón necesitamos que vostedes se suscriban e den 95 euros ao ano. Vai, ben, non hai suficiente masa crítica de xente que os quere pagar, pois non hai revista, punto pelota. Houve, por exemplo, cousas cando os xornalistas, a verdade era unha herdanza do franquismo, tiñan a folla do Luns, que era unha cousa de, digamos, tipo Montepío, Vigo, para a folla do Luns, era un medio, digamos, progresista, pero eso e outras cousas, eso e a exixencia de que os que traballaran nos medios foran xornalistas, acabou con el o Pedro Jota, sacando o periódico o Luns pola súa conta e dicindo que el contrataba, que era periodista, que en el contrataba, que é o que pasa agora en España, que periodista é todo aquel que un empresario decida que é periodista. Entón, hai unha serie de circunstancias que, como de lectores, había que considerar, por exemplo, por que non se exixen aos partidos ou aos que un vota que apoyen unha lei de garantías da información. Por exemplo, a lei que defende os xornalistas das empresas e a lei que defende aos cidadáns dos medios, cando os medios fan o que eles chaman campañas contra alguén. Ese tipo de cousas son cousas que se poden facer para que haxa un control democrático dos medios. Non digo dos xornalistas, digo dos medios. Eu diría xa brevemente, volver gañar para nós tamén, eu sí, o ámbito do público, non? Que hai razóns para que estea deostado, pero tamén hai razóns para seguir defendendo. Falábamos antes do espírito de empresa, no que as veces caen os xornalistas, creo que no ámbito do público, do xornalismo e doutros ámbitos, e dos poucos casos nos que con todos os problemas que haxa, os profesionais deron un paso adiante, en algúns casos, sinalando os problemas que se dan no traballo, non?
no ámbito da sanidade, no ámbito da educación, no ámbito do xornalismo tamén, no ámbito dos medios públicos galegos tamén, non? Entón, todos eses problemas que hai son sinalados a diestra e siniestra normalmente e acaban confluindo na conclusión de que non nos valen así e, por tanto, hai que eliminalos. E se non nos valen así, creo que o que hai que facer é que edificar uns que nos sirvan. Que problema temos agora? Que hai unha identidade case perfecta en como está edificado un sistema parlamentario con grandes deficiencias, como estamos vendo, e os medios públicos se construíron tamén a imaxe e semellanza, non? Temos un caso moi notorio pois, nos bloques electorais cos que se informa supostamente durante as campañas electorais e como iso podemos ver moitos exemplos, non? Que incluso algúns quedaron xa se transformaron en rutinas informativas que nisequera se poden discutir. Non se pode discutir cal é a idea que temos agora do pluralismo, ese falso pluralismo que consiste en que tamén hai que ter alguén que diga que aí non hai un vaso. O pluralismo consiste en iso, en dar voz a todos, digan verdade ou mentira, non? Ou en dar voz segundo a representación que teñas, etc. Teña noticia ou non teña noticia? Teña noticia ou non teña noticia, dixera algo que teña interese ou non dixera. É dicir, hai moito que limpar, hai moito que destruir ou poder construir, pero sempre defendendo a necesidade dese ámbito que naceu para estar protexido das presións do mercado, das presións de isto importa, isto vai se medir solamente numéricamente e económicamente e tamén das presións do poder, inda que ao final poida acabar converténdose nunha ferramenta que o poder utilice. Non lle pasa xo ao xornalismo, tamén lle pasa a educación ou tamén lle pasa a cultura, poden ser ferramentas emancipadoras ou poden ser exactamente o contrario. Sí, eu creo que o principal problema que temos aquí e agora, nestas circunstancias, nesta conxuntura, é que vivimos nunha sociedade que mercantiliza todo, non? Entón, creo que o feito de que teñamos competir ao fin e ao cabo para facer os nosos proxectos viables no mercado, de algún xeito xa nos está limitando ou nos está ponendo dificultades para poder exercer a liberdade de expresión, a liberdade de prensa, a liberdade de prensa, non? Ou garantir o control social, porque para poder profesionalizar os medios e que os xornalistas podan facer unha boa información, un bo traballo, etc., teñen que estar en empresas ou en medios de comunicación que sean viables. Claro, compites fronte a outros medios que sí que teñen garantida, pola súa posición ideolóxica, teñen garantida grandes investimentos de publicidade de enormes empresas, aquí foi salindo longo do debate, bancos, etc. E o perdón dos bancos, non? Nestos momentos hai moitísimos medios de comunicación, o propio Grupo Prisa, que xa viña arrastrando desde hai moitos anos, moitas. O mundo está en quebra técnica. Eu me imagino que nos medios que estamos aquí, quitando a Corporación de Radio e Televisión de Galicia, non podemos traballar con perdas indefinidamente, non? Podemos ir intentando salvar, pero non podemos traballar, non pasa nada, vamos ir traballando, porque de aquí a 5 ou 10 anos xa vamos... A RTVG tampouco, xa se dixo, por exemplo, non? Xa dixera o presidente da Xunta que neste momento as contas están saneadas, por tanto, non se pensa en algo que poida... Pero en todo caso depende do executivo ou do legislativo, non? E as empresas saben que poden renegociar cos bancos, bueno, que hai toda unha garantía financiera detrás moi grande. Eu creo que diría un pouco de lo mal que facemos, porque ao final hai que intervir aquí e agora, non en escenarios imaginarios, pois eu creo que a comunidade é fundamental. É dicir, que a xente que lle gusta ler Praza, a xente que lle gusta ler Luces, a xente que lle gusta ver Irmandade TV, ten que ir conscienciándose de que ten que pagar por esos produtos. Haberá que ver cal é a fórmula, pero, desde logo, se queremos que estes medios compitan con esos outros, ten que apoiarnos o público. A eles os apoia a publicidade, e antes tamén moita xente que compraba esos medios, non? Pois esa ferramenta que nos temos é a nosa comunidade.
Despois, xa poñéndonos en outros escenarios do que nos gustaría, unha sociedade, xa para rematar, unha sociedade ideal e tal, pois, por exemplo, a min, cousas que están facendo en América Latina, gústame, sen ser un especialista, ni moito menos, sobre as leis que están facendo, por exemplo, en Argentina ou Venezuela, pero gústame porque, de algún xeito, claro, se ao final aquí o único criterio para exercer a liberdade de prensa é a liberdade de mercado, e unha empresa de comunicación, pola súa posición económica, é capaz de acabar obtendo un share do 90%, un periódico que é capaz, ao final, acaba vendendo el todos os periódicos, pois esa sociedade vai ter graves problemas de saber realmente o que está acontecendo, ou está digamos, pois, solo condicionada por esa única voz, non? Entón, vexo positivo esas reformas que están facendo tamén neses países de limitar tamén a esa hexemonía dunha única empresa. Sí, en Estados Unidos hai fórmulas que son acto mercenado, é dicir, propública, non? De xente que dá cartos un pouco en serio, para que se investiguen determinados temas que os medios non investigan. Estamos falando incluso en sitios onde os medios investigan forte. Entonces é un problema, digamos, o sistema do mecenado. Pero bueno, eu penso que non estamos a falar de eso. Creo que se pode elixir, además, no noso ámbito, moi brevemente, pode ser elixir entre dúas cousas. Darlle de comer aos medios ou pagarlle o seguro de deceso, se corona que pagan de peche. Que si estuvemos dous anos indo a enterros de medios. E a chorar, ai, que pena que non hai medios en galego. E a pregunta que había que facer en cada mesa redonda sobre a desaparición dos medios en galego, é dicir, ti que fixeche para que houvese medios en galego? Aparte de poñer en Twitter solidaridade cos compañeros as do periódico, escriba aquí el nombre del periódico que cierra, que pechou. Podemos elixir dúas cousas, podemos, nós tamén, Podemos elixir esas dúas cousas. Ir aforrando para Santa Lucía dos medios ou facer o dalles de comer. Tamén estaría ben por hixiene non ir a algúns enterros de medios. Correcto. En a que se xa impopular dicir, non todos os enterros merecen ir, no caso dos medios. Só dúas cousiñas e cedoche de novo a palabra. Cando digo medios gobernamentais ou públicos, na realidade é unha maneira un pouco retorcida de expresar o desexo de que se xan públicos. Sí, e é verdade que en Galicia públicos son todos. Públicos son todos, porque sen cartos públicos, calcón dos grandes medios... Pero son medios concertados. Pero para que ninguén se... Públicos son todos, realmente. Sí. E logo, outra cousa, en realidade, xa temos modelos participados pola ciudadanía. Nos últimos 2-3 anos, non só no Estado español, é dicir, en lingua catalá, castelá e galega, hai probablemente 6 ou 7 modelos distintos, uns pola vía de asociados ou de asociadas, outras que son cooperativas de traballadores, outras que son cooperativas mixtas de traballadores electores, en fin, hai varios modelos que están intentando cambiar o réxime de propiedade dos medios, non? E, polo tanto, tamén a forma de participar e de exercer control sobre ese medio. Querías... Sí, era precisar un pouco a pregunta do control social referíndome ás organizacións sociais, aos veciños, grupos veciñais, grupos de mulleres, desafuciamentos, organizacións sindicais, grupos de traballadores, etc. Era a pregunta, como pode encardinarse iso con control social e a posibilidade de exigir unha información veraz, verdadeiramente veraz, valga a redundancia. ¿No? Claro, con xornalismo, porque órganos de partido, órganos de propaganda hai. Non falo de propaganda, porque esos son órganos de partido e son órganos de partido que teñen a súa función e o seu papel, e é distinto. Eu creo que aí había que facer dos exames de conciencia, non? Un pola banda do xornalismo e outro pola banda de esas organizacións que teñen moi lixeiro o gatillo para decir, ti non és independente porque non contas o meu, entón xa non és independente. É que o mellor o que ti me contas hoxe non é interesante e mañá pode serlo. E eu creo que no ámbito galego, por exemplo, os medios que nos evitamos en galego e polo cal, algunhas organizacións ou algúns grupos, sociais, políticos, etc., pensa que como xa te evitas en galego, teñen dereito de pernada sobre o teu medio, eu creo que tamén ten que haber aí un exame de conciencia moi fondo. Non todo o que ti contas é interesante polo feito de que o falas en galego. Bueno, eu cando traballaba en Televisión Española, tiña a chamada de que isto é un medio público, entonces ten que... decir esto, o medio público, a propiedade pública, pero aquí hai xornalistas, entón, xornalista que son eu, pois considero, desde o punto de vista
de xornalista independente, que non me caracterizado mi vida por estar deste lado ni deste outro, e así non he llegado a onde non he llegado, isto a mí me parece que non lle interesa a ninguén. O mellor equivócome, pero é que a mí eu cobro por equivocarme ou por atinar. Terás queixa, chegas ao debate de Galicia de Cero. Efectivamente. Sí, a ver, é complexo, entendo onde vas, non? Non vería mal chegado o momento que desde o Estado, digamos, ou desde estudios públicas, se habiliten instrumentos ou posibilidades para facer que colectivos que teñen intereses, non sei, ou religiosos, ou outros, pero non para facer xornalismo, sino para facer outro tipo de cousas, si que podan ter as súas ferramentas para desenvolver iso, non? Ou, a xente defensora do idioma galego. Non? Non vería mal que iso acontece, de feito en Sudamérica acontece, non? Hai canales máis ou menos temáticas, o que pasa é que eso non é xornalismo, entendo que non é xornalismo ou non está ao mesmo nivel que o xornalismo, pero sí que pode aportar ao debate público, sí que pode aportar a información, a cultura, o acceso a... Sí, vamos a ver, comunicación coñecemento comunitaria, ¿no? Que tamén é un dereito. Claro. Nos, por exemplo, cando eu formei parte da comisión que elaborou a proposta de reforma da CRTVG, e a parte da reforma da CRTVG, calquera informe, por exemplo, de informe sobre como debe ser un consello de administración de unha radio ou televisión pública, di que, evidentemente, iso non pode ser unha reproducción dun parlamento, nin dun parlamento político, nin dun parlamento social. É dicir, un medio de comunicación non pode estar rexido por representantes de partidos, de organizacións sociais, ten que estar rexido por un consello de administración de profesionais, de reconocido prestixo. Claro, todos sabemos que somos os profesionais de reconocido prestixo. Pasa que nunha sociedade normal. O que sí é certo é que cando na proposta que ninguén fai caso de escoller un consello da comunicación, un consello audiovisual, que son organismos que teñen en toda Europa, quitado en Luxemburgo e San Marino, que son os organismos que teñen Cataluña, teñen Andalucía, que son os organismos estos que os editores chaman tribunales populares, sí, ou tribunales estalinistas, ou estas cousas, pois que son os que digan, hombre, mire, isto está moi mal, mire, estas cousas non se deben hacer así, e que por aí polo mundo teñen incluso capacidades sancionadoras. Pero aquí non, porque aquí a autorregulación funciona excelentemente, como se ve. Pois, aí sí que ten que haber representantes da Facultad de Xornalismo, evidentemente do Colegio de Xornalistas, dos sindicatos, das organizacións sociais, aí sí que ten que haber, porque aí sí que representa, aí sí que ten que haber representación da sociedade, do difícil que é, digamos, representar a sociedade, aí sí que ten que haber. No control, no que a xestión do informativo dos medios, non. Porque senón, pasa o que pasaba en determinadas épocas de Fraga, que unha cosa que agradeces, bueno, aquí va a mandar un partido, vale, que mande uno. E non que mande o alcalde de non sei que, porque le va a dar ese panorama non a París de Noia, porque tal, etc. Bueno, última intervención do público e... Sí, vale, ten que ser breve. Eu xa calo, de verdade. Imos xa a camiño das dúas horas. Eu realmente é tan interesante o que estades elaborando neste debate que a miña pregunta quedou un pouco atrás, pero simplemente comentar un par de cousas sobre o que escoitei. Creo que sí que é certo que cando, aínda que xa quedou un pouco atrás, o do prestige, creo que, de alguma maneira, descubrí unha xente que os medios podían, se non mentir, contar unha información totalmente tendenciosa. O sea, que un editor lle indique a un cámara que colla a única esquina da praia que non ten chapapote, realmente, eu creo que isto sí que foi un golpe, non, a cidadanía. Eu creo que non foi tanto o 15M, sino que o 15M chegou contemporáneamente a un momento onde todo o mundo con un móvil podía gravar, todo o mundo nunha rede social podía emitilo, a constatación de que os medios realmente podían mentir descaradamente. O sea, ao principio foi aquela sensación de hai medios que non nos digan a verdade. Pero xa, 15 anos despois, xa foi a certificación cando alguén cunha cámara
en una pequeña casa, digo, es que la policía cargó brutalmente. Bueno, esto dilo ti, pero nunca sale una tele. De repente sale en YouTube, porque lo grabé yo, todo el mundo ve. Y de repente, creo que eso deja muy mal a la profesión de jornalismo. No, claro, que eso, en realidad, y ahí quiero enlazar con una cosa que comentabas ti antes. Y es que una, realmente una oportunidad de oro para la profesión, falo del jornalismo, para recomponerse y reencontrarse con su espíritu realmente de contadores o de intermediarios de la realidad, de la información, en la que obviamente el objetivismo puro es una utopía, pero de una realidad y una sociedad que está ávida de que le conten eso. Los medios de comunicación pueden ser empresas muy importantes que dan una seguridad a los trabajadores. En el mundo de la música había gente que cuando se afundieron las discográficas parecía que se iba a acabar la música. No es cierto. Morreu Warner, morreu... Bueno, morreu. De alguna manera están agonizantes y la música sigue y habrá que utilizar otros canales. Pero lo que me parece muy positivo es que la sociedad realmente está reclamando información. Y ese jornalismo ciudadano es una prueba de ello, de que la gente es capaz de... Mal o mejor, más tendenciosamente o más parcialmente, obviamente, si un jornalismo, un jornalista se fue así, que no faremos, que la persona come un móvil, que hubo una concentración, pues yo creo que cada vez más, ainda que haya mucho ruido y se haya hecho un mare magnum, cada vez más la sociedad reclama esa información. Entonces, yo, a mi pregunta concreta, porque también es sorprendente oír, no hay jornalismo independiente, pero los pobres freelance viven muy precariamente. A ver, un momento. Jornalismo independiente tal vez tenga ese componente de es que un grupo de música independiente te puedes forrar, pero te puedes afundir, pero tienes que arriesgar ti como persona profesional, individual. O, esa es mi pregunta, o otro modelo BBC de gente que está de alguna manera protegida, con un salario, con unas normas, con una ley que garantiza que o profesional puede... ¿Cal de esos dos modelos es lo que realmente podría... dar lugar a un jornalismo que vuelva a renacer con dignidad? No digo una cuestión salarial, con dignidad. ¿Cuál de esos dos modelos crees que puede funcionar mejor? Porque me sorprendió lo que decía Josito ahora. Es decir, yo soy jornalista independiente y trabajo para la Radio Televisión Española. Esto que yo entiendo. Pero a sociedad realmente, claro, después del caso de Canal No, también vos quiero preguntar por este tema. Canal No, a xente solidaria con Canal No, e a xente máis cercana decía, pero si os que quedan en Canal No son os catro enchufados que sobreviviron a todos os seres. Difícil, e Canal No leva 15 anos manipulando información sesgada e tendenciosamente... Sin protestar. Como despois esperades que unha sociedade defenda, xa non Canal No como institución, como esperamos que a sociedade defenda os traballadores de Canal No, xa ni siquiera falando de Canal No, como si a xente acabou, de alguna maneira, odiando, entendedeme ben. Sí. No, entón, sí. Eso, por eso vos quero preguntar sobre a dignidade da profesión, máis que sobre os medios de comunicación. Bueno, pero, pode ser defender os postos de traballo, pero non poñerse de loito por perder un bastión. Perdona, nin defender os postos de traballo. Porque podes que defender postos de traballo onde fabrican minas antipersonais. No. Bueno, pero si sí defendes por o traballo en industrias contaminantes, por exemplo. Bueno, non sei que te... En fin, que decir? Bueno, tocase un debate. Bueno, eu iba a decir que non falaba para non levar... Bueno, a pregunta era si Robin Hood ten que ir de freelance ou pode estar a soldo do castelo. Eu creo que pode ser un modelo mixto. Podemos ter un modelo de medios públicos, comentaba Belén antes, no que con unha blindaxe legal axeitada se pode exercer o xornalismo independentemente. Claro, no ámbito galego, por exemplo, as forzas políticas todas terían que renunciar a xogar con medios públicos, e vímolo, aquí tivemos 4 anos que íbamos a ter un marasmo de pluralidade que íbamos a alucinar todos, e resulta que houve quen chegou a TVG e dixo, como molaba isto, o sea, non era culpa de Fraga, o tema era que non era nós, entón vamos a xogar con él hasta que dure. E tanto fui o canto da fonte e se viu o que pasou. Pero eu creo que pode ser un modelo mixto, por unha banda, de medios públicos cunha blindaxe legal que permite facer xornalismo independente, e por outra banda, medios máis de corte comunitario ou xornalistas que sustentan medios máis de corte comunitario, no que ten que haber, desde o meu punto de vista, unha responsabilidade de cidadá. Eu quero que ese xornalista que está en Siria ou que está no Parlamento Galego me conte as cousas desde o meu punto de vista e con honestidade, e incluso me arrisco a que algún día digan que os meus o fixeron mal, e por iso financio ese medio.
Si eu cambiaría, perdón, a Independente por honradez. Que o tal. De todas formas, digamos, de freelance está moi ben para os anuncios. En Siria están pagando a reportaxe literaria a 100 euros e a reportaxe fotográfica a 60. Eu personalmente admiro esa xente, pero o rapaz este que morreu, este rapaz de 18 anos que traballaba para Reuters, cobraba 10 dólares por fotografía. Pode decir, desde o punto de vista neoliberal, como cando te pagan esa mierda, es que el tío se acerca de caralho para hacer las fotos. Quer dizer, tens que ser freelance cando nunha empresa non che aseguran a facer o traballo como fas ti, é dicir, o exemplo da música. Pero normalmente, como será freelance? Este asunto de Telecinco, non, Telecinco leche, Telecinco contratou para ir a ese tema. Couso era un autónomo, era un autónomo, non era un traballador de plantilla. Por que? Por que quería ser independiente? Non, porque non lle fixeron, non lle facerían contrato. Julio Anguita era, iba sin chaleco, porque o chaleco tiña que pagar ele, entonces como tiña que pagar ele o chaleco, colleu un, foi a, o rastro, a pillar un. Tú, cando vas de freelance, colles de guía o que te sale ao paso. Non vas aos guías oficiais, por así decirlo, que te costan un congo. Nada, explicaron perfectamente os dous. O freelance xurde pola propia necesidade laboral de o concepto no, de freelance. Despois desenvolvese... Se eres moi bon, sí, entonces no, quieto un momento, non mato con... Claro, eu teño moitas medios onde escribir e tal. Claro. Pero bueno, o concepto en sí xurde máis con... A vida de precarización. E despois un pouco comentaba Lumbao, tamén vexo un pouco ese modelo. E máis no noso contexto, os freelance, que dicir, nos en Praza temos compañeros que cobran a peza, nin porque nos estemos en honras de que se xa nin porque les queiran, oxalá. Nos temos xornalistas culturais estupendos e estupendas, os que me encantaría poder telos na redacción, e non os temos porque non podemos pagarles. E eles tampouco están encantados, e é o contexto. Eu non teño nin idea, pero creo que, decir, a mí preocupa o modelo de negocio porque son traballadora e aspiro a poder traballar e sobrevivir, pero non creo que o noso debate teña que ser o modelo de negocio, aínda que ese debate estea pairando todo o tempo, non? É dicir, ao final o que estemos debatendo é como ten que repensarse a profesión, afortunadamente obrigada polas circunstancias porque non vende agora. É dicir, o Pereiro é verdade, non vende agora todo este problema. E que, en todo caso, tanto cidadáns como xornalistas imos ter que corresponsabilizarnos neste proceso da parte que nos toca cada quen. Eu escoito freelance e penso nas películas americanas que, das que falaba este home. En realidade, cando decimos freelance, queremos decir ultra precario na inmensa maioria dos casos. Foi xe noso tempo, pero hai un cacho, grazas David, Xosé Manuel, Belén, Aurelio, grazas a todas e todos vós por estar e por participar, a Amarante polo convite, xalá xa máis ocasións de colaborar. Nada, aí quedou o primeiro debate de Galiza no Cero con luz natural. Saúde.